Se o 2024 foi bo, o 2025 pode ser aínda mellor. Para facermonos unha idea, no primeiro semestre do ano contabilizábanse case 3 millóns de visitantes, un 4,5% máis, e aínda cos datos de novembro sen pechar e co mes de decembro por diante, todo apunta a que o sector seguirá nesta liña ascendente. Así avanzou nunha entrevista en Canal Rías Baixas o director de Turismo de Galicia. É un ano que vai como parecido ao ano 2024, que foi un dos mellores anos turísticos da historia de Galicia, e aínda pois nos queda por diante os datos do mes de novembro e de decembro, pero todo apunta a que medraremos tanto en visitantes como en noites en establecementos turísticos de Galicia. Merelles destacou tamén os esforzos que está a facer a Xunta para incentivar a actividade turística nas tempadas baixas, como na que nos atopamos agora. Destacou o bo funcionamento do outono gastronómico ou o bono turístico. Son elementos que nos puxemos no mercado para facer fronte á estacionalidade do turismo. Hai que lembrar que o turismo pois é unha actividade moi estacional, desde logo todos viaxamos cando temos oportunidade e adoita ser cando temos vacacións. Do que se trata é de que ao longo de todo o ano exista unha oferta e que todos nos poidamos beneficiar da actividade turística ao longo de todo o ano. Destacando tamén os datos do Instituto Nacional de Estatística que apuntan a un sector cada vez máis rendible. Os hotéis e pensións ingresaron en Galicia ata outubro 406 millóns de euros. Quizás esa sea a mellor noticia do turismo en este momento, que a rendibilidade do sector pois ven medrando desde despois da pandemia, e estes 406 millóns de euros xa son un 6% máis que no mesmo período do ano anterior, o sea, entre o 1 de xaneiro e o 30 de outubro, o 31 de outubro deste ano. En a recta final do ano, coa vista posta xa na Feira Internacional de Turismo Fitur, que se vai celebrar en xaneiro. Para nós sempre foi un elemento fundamental da nosa promoción turística e sempre apostamos por ter unha presencia o máis destacada posible. A entrevista completa pódese ver na canle de YouTube de Canal Rías Baixas.